Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Xa saben que onte comezábamos a analizar eses 100 días de goberno de Compostela Aberta a fronte do Concello de Santiago. Falábamos co voceiro do BNG, con Rubén Cela, e dese tema e doutros que tamén van ir xurdindo. Imos falar hoxe co voceiro do PSOE Compostelán, con Paco Reyes, que nos acompaña aquí. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, un placer como sempre. Pois, como dicía, onte falábamos deses 100 días do goberno do equipo de Martiño Noriega, falábamos con Rubén Cela, e como non podía ser de outra forma, tamén con vostede imos analizar este tempo de goberno. E así xa para comezar, vostede falaba hai uns días que notaba quizáis falta de diálogo ou polo menos un dobre discurso, dicía vostede, por parte de Compostela Aberta, un grupo político que aposta polo diálogo, pero logo vostede non o ve na práctica, dicía. Por que? Non nota que esa vontade de entendemento? Bueno, o primeiro que me gustaría decir é que o importante non son os 100 primeiros días, o importante son os 4 anos que temos por diante para levar adiante, e to sea así, pois un proxecto de cidade, non? E, polo tanto, non perder estes 4 anos como si se perderon os 4 anos anteriores por unha paralización clara da administración e da cidade, non? Que é o que permiten estes 100 días ver? Pois permiten ver, efectivamente, algunhas liñas, non, de por onde parece que vai este novo goberno. Por unha banda, efectivamente, nós o que observamos é un dobre discurso. Dobre discurso porque Compostela Aberta falou durante a campaña electoral dunha nova forma de gobernar, de empoderar o pleno, de promover o diálogo e promover a búsqueda de consensos, e o certo é que na realidade pois non se ve que fora así. Algúns exemplos. Home, organizar un acto que era do propio Concello de inauguración do curso escolar 2015-2016 e non invitar os grupos da oposición, pois non parece que sexa unha búsqueda de diálogo e de consenso. Non? Por vontade política, non incorporar, neste caso, unha proposta do Partido Socialista para modificar un artigo do regulamento orgánico do noso Concello que permitiría mellor a participación e o desenvolvemento dunha serie de cuestións nos plenos, pois non parece tampouco que sea a mellor maneira de aproximar o diálogo. Non? Nos vimos tamén algunhas cuestións de tipo institucional. Mire, particularmente, a mí no que me sorprendeu e non atopo unha explicación é como é posible que no que é o acto de inauguración do curso universitario da Universidade de Santiago de Compostela da USC, o alcalde da cidade non estivera ao carón do rector da Universidade de Santiago. Iso non se pode explicar por un problema de axendas. Non? Polo tanto, ese tipo de cuestións nós sí que entendemos que dada que a decisión da cidadanía foi dar unha mudanza claramente non do goberno da cidade, foi darlle unha maioría, pero simple neste caso, a Compostela Aberta que non se goberna, pero clarísimamente a cidadanía enviou un mensaxe, non quería que ninguén tivera maioría absoluta, eso foi moi evidente. E, polo tanto, o que está a decir a cidadanía tamén con ese resultado é queremos que se chegue a acordos nos temas importantes da cidade. Non que ninguén faga seguidismo dun ou do outro, senón chegar a acordos por consenso nos temas importantes da cidade. Non vemos esa liña de traballo nese sentido. Non? E despois, outros aspectos que a nós sorprenderonos tamén foi unha certa inacción. Inacción no seguinte, nós non lle imos pedir, obviamente, este goberno que resolva todos os proxectos que deixou paralizados ou que deixou pendentes o anterior goberno do Partido Popular. Obviamente non. Pero o que sí lle pedíamos era que poisera en marcha os instrumentos que permiten a partir de agora levar adiante un proxecto de cidade. Claro, que durante 100 días non se convocaran as comisións informativas, que son nas que teñen que avaliarse as diferentes propostas de proxectos e que non se fixera ata o día que fai os 100, que foi precisamente onte, pois a verdade é que iso para nós sí que foi sorprendente e iso sí que é un déficit non ter eses deberes feitos. Ou, por exemplo, o mesmo ten acontecido co que é a configuración, a conformación dos consellos de administración dos diferentes entes instrumentais que dependen da administración local aquí en Santiago, non? Que dependen do Concello. Hoxe mesmo temos constituído o Consello de Administración de Incolsa.
Incolsa é precisamente a empresa pública dependente do Concello para a promoción turística. Estamos rematando prácticamente o que é temporada alta, é dicir, pasou todo o verán sen ter constituído o Consello de Administración. Polo tanto, claro, o mínimo que lle podes pedir un novo goberno e é o que nós lle pedíamos era precisamente constituir e ter formados os instrumentos para poder desenvolver a partir de agora un proxecto. Non? Polo tanto, aí temos claramente un déficit. E outro déficit, claramente, Silvia, está pois na paralización de toda unha serie de proxectos que nos concordamos na paralización de moitos deles. Estou a pensar en Xoán 23, estou a pensar no derrubo da Casa da Xuventude, estou a pensar en Montero Ríos, estou a pensar mesmo en algúns aspectos de Vista Alegre, pero claro, o normal é que ti poñas en riba da mesa as modificacións e as melloras que xustifican esa paralización. É dicir, que se vai facer ca construción das vivendas de protección oficial de aluguer en Xoán 23, que movementos, que iniciativas, que xestións ten feito este goberno para poder levar adiante esa construción, que vai acontecer ca Casa da Xuventude. Nós temos claro, non derrubar a Casa da Xuventude, convertirla na Casa da Cultura desta cidade que non a temos. Por parte de Compostela Aberta, o que escoitamos foron hasta 3 diferentes propostas de que se vai facer, e aínda non coñecemos cal é ese traballo que queren facer na fachada para mellorar precisamente a integración na contorna, non precisamente da Casa da Xuventude, o mesmo en Montero Ríos, o mesmo en Vista Alegre, que tivemos que pedirlles que si se comprometen un pleno a comenzar as obras nunha data, obviamente que cumpriron, non se pode comenzar 10 días máis tarde. Non? Por lo tanto, aí houve unha paralización, ou, por exemplo, o tema das fochancas, non? Que é simplemente o mantemento. Claro, eu penso que os veciños e as veciñas non lles chega con que o goberno lles diga hai 2.400 fochancas que temos que arreglar. O que esperan é que se arregle nun período de máis estival, no que chove moitísimo menos, polo tanto, no que é axeitado para facer as labores de mantemento. Tamén lle vou dicir, se non había diñeiro suficiente nas partidas orzamentarias, o que se vai é presentar unha proposta de modificación orzamentaria, nós poderíamos terla avaliado e, polo tanto, terla apoiado nun pleno. Polo tanto, esas son as cuestións que nos atopamos pois de déficit nestes 100 días. O que nos preguntamos moitas veces é 100 días serven realmente para que se saiba un pouco como vai ser este goberno, que liñas vai tomar? Home, 100 días... simplemente para facerse... Claro, faz unha idea, por exemplo, no que é o talante, pois sí que se ve un tin, non? Sí que se ve ese doble discurso. Obviamente, aínda o poden correxir, non? Pero o certo é que durante estes 100 días sí que se deu ese doble discurso con respecto ao talante e a búsqueda do diálogo, non? Con respecto aos outros aspectos, eu insisto, nós non lle pedíamos para nada que resolveran todos os proxectos que quedaban pendentes de 4 anos anteriores, non? Pero sí que pois serán en marcha os instrumentos para poder levar agora adiante co inicio do curso político un proxecto de cidade. Fala vostede de falta de diálogo. Que vontade de diálogo hai, polo tanto, no PSOE? Vostedes estarían dispostos a colaborar directamente con Compostela Aberta ou, polo menos, a ter esas conversas e esa vontade de entendemento? Cal é a súa posición? A nosa vontade de entendemento, na medida que se apoiar aqueles proxectos que son importantes, necesarios e estratégicos para a cidade, sempre estivo aí por parte do Partido Socialista. Estivo, podo poñer algúns exemplos mesmo co Partido Popular, que fomos tremendamente críticos co seu goberno, pero cando nós tivemos que defender unha postura conxunta desta cidade, por exemplo, para defender a planta judicial e, polo tanto, que non marchara os xulgados de Santiago de Compostela, pois ali estivo o Partido Socialista. Non? E o Partido Socialista, nestes 100 días, pois mire, penso que estivo clarísimamente cando permitiu que a súa abstención, a investidura, cumprindo a palabra que nos dimos durante a campaña electoral, pois permitindo que o partido máis votado das esquerdas poidera gobernar, que además resultou ser o partido máis votado, non? Nas eleccións, pero con maioría simple. Pois nos permitimos esa investidura. Eu penso que ninguén pode discutir que o Partido Socialista foi extremadamente escrupuloso no respecto a esa consideración que teñen eses primeiros 100 días para un goberno, non? E a verdade é que nós estamos, precisamente, nós estivemos durante todo este tempo facendo posicionamento do noso partido con respecto aos diferentes problemas que ten a cidade, que son exactamente o que nos dixemos durante a campaña electoral. Nós somos coherentes, temos uns criterios e nós os levamos adiante. Polo tanto, nos presentamos, somos además moi propositivos, presentamos 5 mocións ao primeiro pleno,
que se celebrou, que foi o 7 de setembro. Tamén é certo que os 5 mocións saíron adiante, unhas por unanimidade, outras polo voto de todos os grupos da esquerda, non? E nós tamén apoiamos propostas de outros grupos que se presentaron. Por lo tanto, eu penso que esa pregunta contéstase simplemente coñecendo a nosa actitude e que a nosa disposición sempre é pensar en beneficio en favor da cidade. O certo é que por unha cuestión numérica, porque Compostela Aberta goberna con maioría simple, sí, este grupo político tería que abrir portas de entendemento, de conversa e de colaboración con outros grupos políticos e, por lógica, sería co BNG e co PSOE. O BNG non sería suficiente, volvemos a falar de termos numéricos, porque non chegarían os seus concelleiros. Polo tanto, non sei en que situación deixa iso, esa posición na que se ve Compostela Aberta, en que situación deixa o PSOE. Imos ver, o que dixeron claramente os veciños e as veciñas o 24 de maio deste ano foi que non querían que ningún partido tivera maioría absoluta. Por lo tanto, que se tiñan que promover diálogos e que se tiña que buscar o consenso para as grandes liñas. Esa foi unha das grandes instruccións que deu o electorado neste 24 de maio. Outra claramente foi que quería unha mudanza de goberno e, polo tanto, unha mudanza de goberno cara a un goberno de esquerdas. É evidente que as forzas de esquerda conxuntamente suman moito máis neste caso, que o que pode ser o voto cara a dereita. Por lo tanto, estas son as dous grandes liñas, as dous grandes mensaxes que deu o electorado este 24 de maio. Que dixo claramente o Partido Socialista? Bueno, pois o Partido Socialista, aparte dun resultado que, dende logo, non é o que nos queríamos, eso sí que é certo, foi un mal resultado, pero sí é certo que a cidadanía dixo que quería que o Partido Socialista estivera na oposición, é dicir, que fixera fiscalización da acción do goberno, pero tamén nos deu a posibilidade de dar esa maioría absoluta. Polo tanto, tamén convertiu o Partido Socialista de Compostela no garante das políticas públicas, no garante da prestación dos servizos públicos. E nós estamos absolutamente dispostos e no camiño e ca idea de respostar esa responsabilidade que nos deron veciños e veciñas e, polo tanto, de fiscalizar a acción de goberno, é a nosa obriga, e, por outra banda, de asegurar, de servir de garantía a esas políticas públicas, a eses servizos públicos. O que eu penso que, neste caso, o grupo que está no goberno dá impresión de que ás veces síntese un pouco incómodo tendo que sentarse cos outros partidos para poder chegar a determinados acordos. Pero eu vou dicir unha cousa, cal é a posición, cal é a disposición, cal é o escenario no que nos atopamos? Home, é evidente que nos estamos na oposición, exactamente igual que pode estar o Partido Popular, pero claramente non estamos na mesma beira. Eso sí que é evidente. É evidente que en toda unha serie de cuestións e programáticas nos concordamos máis, neste caso con Compostela Aberta, que co Partido Popular. Estou a pensar en política social, estou a pensar en temas de emprego, estou a pensar en cuestións como urbanismo. Por lo tanto, nese sentido, evidentemente hai unha posibilidade clara de chegar a acordos, unha posibilidade clara de entender as liñas estratégicas que temos que seguir nesta cidade para recuperar o pulso de Compostela que se perdeu, insisto, nos últimos 4 anos. Non sei se teñen vostedes pensado cambiar de actitude a raíz de que se cumpran estes 100 días de goberno dos que estamos a falar. Como oposición, cambiarían un pouco de actitude ou vostedes que agardarían agora do equipo de goberno? Non sei que agardan, unha chamada, máis receptividade pola súa parte, que haxa máis reunións con vostedes? Que esperarían? A clara posición do Partido Socialista e do Grupo Municipal Socialista ten sido tremendamente racional e tremendamente congruente e coherente co que é o noso programa electoral. Nós temos un programa electoral, nós tivemos uns 8.000 votos e, polo tanto, nós debémonos á cidade, debémonos ao noso programa e debémonos tamén aos nosos votantes. Polo tanto, aí está enriba da mesa que nós entendemos que temos respostas a cada problema de Santiago de Compostela e estamos dispostos a poñelos en común co resto dos grupos. Esa é unha realidade. Con respecto a que expectativas temos con respecto a quen está a gobernar, pois é evidente que temos por diante unha cuestión importante que os orzamentos,
Uns orzamentos que nós entendemos, que non soamente deben ser os orzamentos que permitan o financiamento dos servizos públicos para o ano que ven, que por suposto iso non ten discusión, senón que tamén debería ser baseados nun programa estratégico para esta cidade, e polo tanto para o 2016 deberíanse comenzar a facer unha serie de gastos e unha serie de investimentos buscando precisamente esa recuperación estratégica da nosa cidade. Polo tanto, nós o que estamos é absolutamente dispostos a escoitar as propostas que entendemos que en toda unha serie de aspectos teñen que ser concordantes, pero tamén é certo que nós temos o noso programa, que nós temos os nosos votantes, que nós temos o noso espazo e que nós temos, insisto, unha vez máis, unha doble responsabilidade: fiscalizar a acción de goberno, cousa que nós estamos a facer, dicir, unha cousa é o respecto a eses 100 días, que eu entendo que é o máis racional, hai que darlle ese tempo pois para entrar en todo o que é o coñecemento dos diferentes expedientes, dos diferentes proxectos, poder avalialos, todo o que quedou pendente, pero outra cousa é que efectivamente hai que facer a fiscalización do goberno e, por outra banda, insisto, nós temos a responsabilidade que nos deu a veciñanza de garantir as políticas públicas. Non sei se vostede pensa, dicía Martiño Noriega na propia análise que facía o goberno local dos seus 100 días a fronte do Concello, falaban de recuperar a normalidade neste Concello de Santiago e de recuperar a confianza na institución. Non sei se pensa que o están a conseguir, en principio, se vostede pensa que era necesario recuperar esa normalidade. Polo que levamos falado xa durante os meses pasados, atrévome a dicir que sí, que vostede pensa que había que recuperar unha normalidade. Estáse a conseguir? Imos ver, a normalidade tiñamos que recuperar os 4 anos que pasamos anteriores, dende logo foron absolutamente anormais dentro da historia democrática do noso Concello, clarísimamente. Polo tanto, si era necesario recuperar non soamente a normalidade, recuperar a imaxe da nosa cidade, a proxección de Santiago de Compostela despois de todo o que aconteceu os últimos 4 anos. Bueno, para conseguilo, o que temos que facer é poñer en marcha a cidade. O que temos que facer é poñer en riba da mesa un proxecto, consensuar ese proxecto e leválo adiante. O que temos que facer tamén é claramente ter unha relación moi fluida cas outras institucións, cas outras administracións e cas outras institucións. Porque Santiago de Compostela, como cidade, como capital de Galicia, ca súa estrutura, non soamente pois económica que ten, senón tamén a súa estrutura social de agentes económicos e sociais, o que precisa para levar adiante un proxecto é precisamente esa relación exquisita institucional con outras administracións e con outras institucións. Iso é esencial no desenvolvemento dun proxecto en Santiago de Compostela e, polo tanto, ese tipo de relacións institucionais hai que mimalas. Por lo tanto, vostede pensa que esa normalidade que vostedes buscarían para chegar a ela aínda queda camiño que andar. Pois aínda queda camiño para andar, pero tamén hai que decir que desandouse moito camino, non? Se desandou moito camino os últimos 4 anos e, polo tanto, a normalización pois vai levar un esforzo por parte de todos e de todas. En ese traballo, nesas tarefas de fiscalización das que vostede fala e das que falamos sempre dende cando falamos da oposición, vaise elevar o nivel de exixencia nesa fiscalización a partir de agora, por iso de que parece que pasou o tempo un pouco de cortesía que se lle dá ao novo goberno? Insisto, eu entendo que racionalmente e mesmo como un principio de responsabilidade diante dun novo goberno é lóxico darlle eses 100 días. Mire, eu lembro que o Partido Popular, por cada un dos alcaldes que tivemos os últimos 4 anos, pedironnos os 100 días. Eso sumaría un ano de non facer fiscalización. Eso era o que nos pediu o Partido Popular. Por lo tanto, se o Partido Popular se permitiu os últimos 4 anos chegar a pedir ata un ano de ter ese período non de de capacidade para entrar en acción, pois, home, eu penso que 100 días a un goberno se lle pode dar. Vale? Entón, iso tamén é responsabilidade por parte da oposición, saber dar eses 100 días pois de prazo, de marxe, para asumir un poquinho as responsabilidades de goberno. A partir de aquí, obviamente, nós temos outra responsabilidade que fiscalizar o goberno. Fiscalizar o goberno non é poñer paus na roda. Fiscalizar o goberno é precisamente estar pois diante do que un control da xestión e do desenvolvemento do Concello, neste caso do goberno, precisamente para evitar, por unha banda, que se podan cometer erros que podan ser
pois claramente negativos para a institución e, por suposto, para a cidade, e despois tamén a fiscalización tamén supón unha posición proactiva de propoñer solucións, propostas e demais que na liña na que está o Partido Socialista. Por lo tanto, o Partido Socialista penso que foi moi responsable concedendo e respetando eses 100 días que se dan sempre a un goberno que chega e, por outra banda, pois ten que ser responsable na fiscalización do goberno, como por certo estamos a facer. Un exemplo pois foi o de Vista Alegre, é dicir, se un goberno nun pleno que é o órgano, ademais, que Compostela Aberta quería empoderar, non? Durante a campaña existiu moito nelo, pois claro, se ti te comprometes a iniciar unhas obras que son importantes polas molestias que causan para os veciños e as veciñas nunha data, ti tes que comezar nesa data, non podes comezar 10 días máis tarde. Entón, aí está a labor de fiscalización da oposición, de dicir, vostede se comprometeu unha cousa, non está a cumprir, ten que cumprilo. Esa é a función de fiscalización da oposición e, ademais, tamén a de facer propostas que podan permitir pois sair adiante de determinados problemas que ten a cidade. Sobre esta cuestión que lle vou comentar agora, falaba esta mañá o alcalde Martiño Noriega, dicía que era unha cuestión que, a fin de contas, a cidadanía de a pé non lle interesa moito, pero o certo é que neste tempo de goberno, neste tempo no que Compostela Aberta entrou no Pazo de Raxoi, aínda non foran quen os distintos grupos políticos de organizarse, podemos dicir, dentro do que é o Pazo de Raxoi, porque é certo que antes había 3 agrupacións, agora hai 4, BNG, PSOE, PP e Compostela Aberta, co cal había que habilitar un sitio para o novo partido ou cambiar algún partido de sitio. Finalmente foi o PSOE, foron vostedes os que teñen que abandonar a súa sede, e parece que sentou un pouco mal, hai algún malestar, e isto certo? Como foi ese reparto? Bueno, imos ver. Eu concordo na idea de que os veciños e as veciñas como se repartan os espazos para desenvolver o traballo de goberno dos grupos políticos, non? Pois a verdade é que iso pois, non ten particular interese, non? Para a veciñanza, como é lógico. Se interesan outros problemas da cidade. O que si é verdade é que tamén nos non soamente entendemos, comprendemos que efectivamente hai nestes momentos un novo grupo que entra, un novo grupo político que entra na corporación e que ademais é o grupo mayoritario e que, polo tanto, pois, ten o seu dereito a un espazo para desenvolver a súa acción política, senón que nos defendemos que este novo grupo ten dereito e ten que exercer o seu dereito a uns espazos para desenvolver a súa acción política. E, ademais, dereito a uns espazos que estean, como di a lei, que estean de acordo ca representatividade que cada un dos grupos ten. Punto 1. Punto 2. Mire, a verdade é que eu non me teño por ser unha persona con moitos fetiches, e que teño algún, e dende logo non teño fetiches de espazo. Por lo tanto, o que tamén é claro é que ningún dos espacios que ocupa ou que pode ocupar ningún dos grupos políticos son propiedade dos grupos políticos. Iso é propiedade do Concello. Un espazo pois que ata agora ocupaba, por exemplo, o Partido Socialista, pois agora pode pasar a ocupar outro grupo político e mañá o servizo de queixas e suxestións, por exemplo. É dicir, os espazos están ao servizo do Concello, pero tamén é certo que a lei recolle que é necesario uns espazos para que os grupos políticos desenvolvan a súa acción, non? E o seu traballo e a súa conexión ca cidadanía. Polo tanto, esta é outra cuestión. Que é o que acontece neste reparto? Pois mira, aconteceron fundamentalmente dúas cousas, non? A primeira, novamente, unha falta de talante. É dicir, nos entendemos que isto se podía ter resolto vía consenso e, dende logo, non soamente unha comunicación cun correo electrónico dun decreto da alcaldía, que ademais nos entendemos que non é correcto, nos entendemos que ese decreto non é correcto, pero iso se podría ter convocado a unha xunta de voceiros e explicar cal era a solución. Nos entendemos, ademais, que non é óptima a solución que deu neste caso a alcaldía co seu decreto. Nos entendemos que existen outras solucións que poden, ademais, refletir mellor a representatividade dos diferentes grupos. Nos entendemos que claramente hai un trato de favor a un grupo que é o Partido Popular, explicará o goberno por que lle dai ese trato de favor ao grupo da dereita, non? E por outra banda, nos entendemos que agora o que comeza, o digo xa para que
Evidentemente isto non é un tema de importancia para a veciñanza, agora o que comeza é simplemente un proceso administrativo que, entre outras cosas, nos entendemos que ese decreto tiña que recoller, como marca a Lei de Procedimento Administrativo, pois un prazo de alegacións. Non nos recolle, pero de todas maneiras a lei sí que nos ampara para facer alegacións, nos as imos facer nun sentido moi claro, un sentido en que se respete o principio de proporcionalidade e de representatividade e tentar de optimizar na mellor maneira posible precisamente o reparto de espazos para que a eficiencia do traballo dos 4 grupos políticos, neste caso con representación, pois sexa mellor. O sea que finalmente está a dicir vostede que foi o propio grupo de goberno, o propio Compostela Aberta, o que tomou a decisión da súa ubicación. Tomou unha decisión unilateral. É certo que a decisión sí que é competencia da alcaldía, pero unha cousa é que sexa competencia da alcaldía, outra cousa é que as decisións poden ir precedidas dun proceso de consenso que non houbo neste caso, como noutros aspectos. Ben, pois non temos tempo para máis temas, que se nos van os minutos con esta análise deses 100 días de goberno, todas estas cuestións. Na próxima visita que nos faga vostede seguiremos analizando máis asuntos que teñen que ver con Santiago. Como sempre, agradecerlle que nos acompañara aquí. Un placer para mí, como sempre. Moitas gracias. E nos volvemos xa mañá con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.